Os datos que chegan dende a Consellería de Sanidade indican que a quinta vaga comeza a descender na área sanitaria de Pontevedra e Salnés, pero esta situación non se dá en todos os concellos. Algúnas vilas aínda rexistran unha importante cantidade de casos activos, unha delas é Portas, de aí que o Sergas decidise realizar un cribado a petición do propio concello. Desde o concello pedimos a Consellería de Sanidade, por medio do delegado, que había posibilidad de facer un cribao aquí en Portas, porque estábamos tendo uns números bastante altos de contaxios, tendo en conta desde que do principio da pandemia aquí prácticamente non hubo casos. Levamos como 4 semanas, casi un mes e medio, con un nivel alto de contaxios e non daba isao. Entón, ese foi o motivo de intentar facer un cribao a ver se aparecen asintomáticos. O obxectivo do cribado é detectar os casos asintomáticos e evitar a propagación do virus. Lóxicamente, o obxectivo principal é poder diagnosticar todos aqueles casos asintomáticos. Por iso que é sumamente importante que acudan a este punto, aquí a Azucreira de Portas, hasta as 8:30 da tarde, por realizar estas probas. O cribado está destinado a preto de 700 mozos de entre 16 e 30 anos. Franxa de idade na que máis están a dar os contaxios. Porque, bueno, pues efectivamente estamos observando que, xa digo, no Concello de Portas ese perfil de idade pode ser onde se máis se concentra, un perfil de idade logo que comparte domicilios e todo o demais e provoca contaxios en pais e en avós. Dos preto dos 700 convocados, máis de 200 xa se presentaron ao longo da mañá. A participación é fundamental para coñecer a situación real da vila.